A mellor música clásica soará en Lugo na nova tempada da Sociedade Filarmónica. A estrea da nova tempada será o día 25. A programación consta de 10 concertos e prolongarase ata o 5 de maio. É a 70 temporada de concertos da Sociedade Filarmónica de Lugo. O sea, son 70 anos ininterrumpidos desde o ano 47, non que se ven facendo en Lugo unha tempada de concertos de música clásica. Por primeira vez en moitos anos, por poñer un detalle, vamos a contar con representación das tres grandes orquestas galegas neste momento. Non? A Deputación e o Concello de Lugo colaboran coa Filarmónica para que Lugo conte con esta importante oferta de concertos de música clásica. Coa convicción de que achegar, fomentar e difundir a música clásica entre a nosa sociedade é, sin dúbida, importante. Aporta coñecemento e diversidade cultural. Son concertos de calidade en donde veñen solistas e intérpretes de moitas partes do mundo e que son de unha calidade inmellorable, que xa quixeran en moitísimos outros sitios e moitas outras cidades máis grandes que nos poder ter este tipo de músicas. No primeiro concerto, os melómanos terán ocasión de escoitar este mércores a Camerata da Orquestra Sinfónica de Galicia, dirixida por Vladimir Rosinski. A formación interpretará obras de Vivaldi, Sibelius e Grieg, entre outros compositores. Todos os concertos terán lugar no Círculo das Artes ás 8 da tarde.